Ola, amigas e amigos. Meu nome é Anxo Fariña e hoxe imos facer un obradoiro diferente, un obradoiro online que xa sabedes que son os tempos de facer as cousas na casa. Ben, pois hoxe estou aquí convosco para facer este obradoiro no que imos aprender unhas pautas, unhas normas, unhas ideas pois para ser máis creativos, tamén para estar mellor con nós mesmos a través do mindfulness, que é algo que xa explicarei logo, e que podemos aplicar non só para adultos, senón tamén para nenos, para adolescentes, para todas as idades, a diferentes niveis. O primeiro é contarvos un pouco quen son eu. Meu nome, xa sabedes, é Anxo Fariña, e son, ou se coñece máis, pola faceta de escritor e ilustrador. Libros como, por exemplo, Secos do lume, que é un dos últimos que saquei, ou algo máis infantil, como As aventuras de Glif, o Pastor de nubes, ou, pois, por exemplo, outros libros como A chave da Atlántida ou Os megatoxos, que é a colección que xa leva unha chea de volumes, é a colección igual máis famosa que pola que se le coñece máis. Bueno, pois iso que son escritor e ilustrador. E diremos, bueno, e por que hoxe nos vas a contar máis acerca desa cousa que non sabemos a palabra que é mindfulness? Bueno, pois porque o mindfulness ten que ver coas historias tamén, e ten que ver coas ilustracións, ou coa arte, segundo vexo eu. Imos aprender un poquinho, xa digo, uns conceptos de mindfulness, tamén imos facer uns exercicios divertidos para aprender a relaxarnos e a concentrarnos, e tamén imos escoitar historias, porque as historias tamén teñen que ver con mindfulness. Tamén vos vou recomendar algún libro para que, se vos interesa o tema en concreto, que leades un poquinho, pero, se non con estes exercicios e practicar estes exercicios que vos vou propoñer, pois xa veredes como notades algo diferente. Así que, imos utilizar os materiais moi sinxelos e, sobre todo, a última parte deste vídeo, deste obradoiro, vou facer un conto, digamos, interactivo. Un conto no que vos ides ser as protagonistas ou os protagonistas deste conto, e que, claro, teredes que facer o que fai o conto, e xa veredes como a través deste conto, aparte de escoitar unha historia fermosa, nos vamos a sentir con máis fortaleza, con máis afauteza para afrontar estes tempos tan complicados que nos ha tocado vivir. Que é o mindfulness? Que é o mindfulness? Bueno, o mindfulness, lonxe, digamos, dunha palabra un pouco complicada, vamos a simplificar, vamos a definirlo. O mindfulness é como estar aquí e agora. E diresvos, bueno, Anxo, pois, menudo segredo, porque en realidade, estar aquí agora tamén eu estou aquí agora. Bueno, non exactamente. Estar aquí agora quere decir que estar nós, o noso corpo, e a nosa mente, todos nós concentrados no instante presente. Tamén diredes que parece unha tontería, que sempre estamos así, non é certo. Seguramente, mentres estades a ver este vídeo, tendes moi preto o teléfono móvil, estades pendentes de algo que vos quedou por facer, etc. Non estades totalmente e conscientemente coa atención neste vídeo ou no que estades a facer. De feito, fixaremos, é un experimento que podedes facer moi simple. Lembrades algunha vez na vosa vida que estiverades facendo algo e que de súpeto non sabedes como o tempo esfumouse? Que de súpeto era ás 4 da tarde e cando vos chedes conta eran as 8 da noite? Ese é un momento mindfulness. Ese momento en que estamos tan concentrados no que estamos a facer, sexa o que sexa, que estamos en sintonía con nós mesmos. O que acontece normalmente é que digamos que o noso corpo vai por aquí e a nosa cabeza vai por aquí. Entón, claro, están moi separados. A idea do mindfulness é xuntarnos. Entón, estar o que estamos, concentrados no que estamos. Que agora estamos comendo? Pois estamos concentrados comendo, non estamos pendentes do móvil, nin a cabeza na outra cousa, nin o que sexa. Dicir, que estamos falando con unha persoa, pois estamos prestándolle atención a esa persoa, o que fala, os seus movimentos, as súas emocións, o que sente. Iso é o mindfulness. O mindfulness é estar aquí agora. E para que serve isto? Bueno, pois o mindfulness serve para concentrarnos mellor, para estar máis tranquilo, para prestarlle máis atención ao que sentimos, e decatarnos, por exemplo, cando estamos mal. Lembrades cando as nosas abuas nos dicían, cando éramos nenos, de conta ata 10, chegabas moi nervioso, porque che acontecera algo. Entón che dicían, conta ata 10, e logo mo contas. Para que servía ese 10?
Pois justamente para iso, para centrarnos, e entón ir ao esencial, o que lle queríamos contar, porque se igual estábamos moi nerviosos, ou outras emocións que nos afectaban, pois non contamos o que realmente nos pasaba. Entón, iso é o mindfulness. O mindfulness é unha ferramenta, é un tipo, é unha ferramenta que nos axuda a estar mellor con nós mesmos e cos demais. Sobre todo nestes tempos de confinamento, que é máis complicado porque estamos nun espazo máis reducido, pois igual é un bo momento para empezar a practicar un poquinho de mindfulness cada día. E logo leválo á práctica. Claro, non funciona o primeiro día xa aí tremendamente, non, porque isto é como un adestramento, é como ir a correr. O primeiro día vamos a sentir maniotas despois de correr, pero unha vez corramos todos os días nos imos sentir moito mellor. Pois o mindfulness é así. Conforme vamos practicando, vamos sentindo os seus beneficios. Ben, o pode facer todo o mundo, como xa dixe, pode facelo desde os máis novos ata os máis maiores. Sorprendentemente, ainda que vos parece mentira, os nenos, canto máis pequenos son máis mindfulness. Fixadevos, porque están máis conectados co presente, de feito, só viven no presente os nenos pequenos. Entón, digamos que é bo ensinarlles para qué? Para que non perdan iso que de forma innata xa teñen. Xa teñen de forma innata o pensamento ou a forma de ser mindfulness, é dicir, estar conectados co presente, co que estamos agora. Fixadevos que os adultos moitas veces estamos coa cabeza en 1000 cousas e non prestamos atención ao que estemos entre mans. E ademais, que pasa? Que o noso corpo, se estamos facendo unha cousa, pero mentres pensamos noutra ou en 100 outras máis, agótase. Porque é unha cousa que o cerebro resulta que é o órgano que máis enerxía consume de todo o corpo. Entón, fixadevos, se eu estou a correr, por exemplo, vou a correr para liberar tensións, pero se en vez de liberar tensións, mentres corro, estou dándolle a cabeza de se fixen tal cousa, se non fixen tal cousa, que se paguei o seguro do coche, ou o que sexa. Ese desgaste é tremendo. Entón fai que estemos cansados. De feito, moitas veces nos pasa, e agora notaremos, que ainda que estemos no sofá todo o día, erguémonos ás 8 da tarde e dicimos, estou canso. É certo. Por qué? Porque o noso cerebro, se lle damos voltas, vai consumindo unha chea de enerxía. Unha enerxía que nos custa recuperar. Entón, ainda que non nos movimos no sofá, estamos agotados. Si, hai xente e hai religións que utilizaron o mindfulness como forma de concentración, de meditación, de relaxación. Moitas, se vos fixades, non sobre todo as asiáticas, non? Pero, en realidade, en xeral, case todas as religións teñen unha forma de meditación. Neste caso, nós imos utilizar o mindfulness sen ningún tipo de religión, como se fose un adestramento. Logo, digamos, se alguén lle quere dar un enfoque religioso, cada un ten a súa idea, non? As súas ideas, as súas crenzas, pero neste caso só imos probar, só imos coller no mindfulness, se colle, digamos, o que funciona, é dicir, se colle o que funciona de religións milenarias, de prácticas milenarias, como, por exemplo, yoga ou outras cousas, e o aplicamos de unha forma máis ascética. De feito, hoxe en día, en moitas empresas, se utilizan programas de mindfulness, en moitas universidades, programas de mindfulness, para que os alumnos e os traballadores se sintan mellor consigo mesmos, estén máis relaxados, máis concentrados e menos cansos. Así que podemos practicalo todos, non nos vai cansar nada disto, é dicir, sí que ao principio é un pouco difícil, pero xa veredes que co que vos vou plantexar hoxe, non. En resumo, que é o mindfulness? É estar aquí e agora, ter atención plena que nos rodea, cos 5 sentidos. Se estou comendo, pois estou comendo, se estou pintando, estou pintando. De feito, unha das maneiras que seguro que vos soa, cando fan, digamos, estos mandalas no Tíbet, que van poñendo un grao tras outro grao de area, e logo que ao final, unha vez feito aquel debuxo, aquela expresión do universo con tanta riqueza de cores, logo o barren. Por que logo barren? Porque o importante non é
O resultado importante é o proceso, estar centrado en colocar eses minúsculos graos de pigmento un tras outro para crear esa peza. Por este motivo, polo que eu, a través da escrita, a través das historias, a través da pintura, eu cheguei ao mindfulness. Porque é unha cousa que, digamos, unha se une a outra. O mindfulness tamén nos axuda a ser máis creativos. De feito, cando somos creativos, ese momento en que estamos cheos de enerxía e concentrados nunha cousa, tamén é un momento mindfulness. O sea que é como se estivesen comunicados, de un lado se chega a outro, de outro se chega a outro. Así que, vamos a recordar que o mindfulness é estar aquí agora, no que estamos, sentindo, vivindo. Cando lemos unha historia e nos metemos na pel dun personaxe, é un momento mindfulness, porque só estamos nesa historia, estamos concentrados nese camiño. Por iso, moitas veces tamén estamos a ler e se nos pasa o tempo enseguida. E cando un libro nos interesa tanto que estamos tan metidos nel, tamén o tempo pasa voando. Porque estamos tan concentrados, estamos tan metidos nese mundo, que o tempo flúe. Ben, pois, o máis importante para o mindfulness, un dos seus principios é a respiración. É o máis fácil para acadar un momento de concentración, sobre todo se estamos preocupados por algo. É basearnos nalgo que teñamos moi preto de nós, que é a respiración. Todos respiramos, por suposto, pero ás veces non o facemos ben de todo. De feito, cando estamos estresados, moitas veces temos dor por aquí arriba. Por que? Porque respiramos solamente moi rapidamente con esta parte do corpo. Entón, non, a respiración en realidade debería ser completa, debería ser vir desde abaixo ata o medio até arriba. Pero, bueno, como iso xa é un pouco complicado, vamos a centrarnos solamente coa parte de abaixo, coa barriga, e é moi fácil, digamos, sentilo, porque con poñer unha das nosas mans encima da barriga, podemos incluso forzar un pouquinho esa respiración. As respiracións teñen que ser sempre polo nariz, non pola boca, sempre pola nariz. E para facer unhas respiracións mindfulness, unhas respiracións completas, o normal é utilizar unha conta. Cando xa o controlemos máis non necesitaremos contar, pero para empezar o mellor é contar 5 en inspiración e 7 en expiración. Se vos resulta moi difícil, o baixamos 4 e 6. 4 contamos ata 4 en inspiración e 6 en expiración. O importante sempre é que teñamos un pouco máis de tempo en inspiración que en expiración. De acordo? Entón, para sentir que o facemos ben, podemos colocar unha man, por exemplo, enriba da barriga. Ou, se estamos tumbados, por exemplo, podemos utilizar un boneco, como este personaxe que enseñei eu hai uns anos, podemos colocarlo aquí arriba, nos tumbamos e ver como se move. Iso podemos facelo, por exemplo, cos nenos, cos máis pequenos, que é moi divertido que vexan o seu peluche favorito subindo e baixando coa súa barriga. Entón, a cuestión agora é respirar. Vou coller as pinturas para que fagamos un exercicio de respiración, vale? Veña, vamos. Moi ben, pois agora o único que temos que facer é respirar. Lembrade, contamos ata 4 en inspiración e contamos ata 6 en expiración. Comezamos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Vedes que fácil é? Ahora que xa sabemos un pouquinho respirar, vamos a facer un divertido xogo, aparte vai ser un pouco, non como un mandala, pero algo parecido, no que o proceso é máis importante que o resultado, ainda que neste caso o resultado xa veredes vai quedar estupendo. Isto podemos facelo con todos as persoas que da familia, os maiores, os pequenos, e pasar un rato estupendo. Que materiais necesitamos? Necesitamos pintura. Pode ser pintura de témpera, acrílica ou acuarela.
Incluso podemos utilizar café diluído, vale? Porque o café, logo, cando seca, sempre deixa pegada. Ou té, por exemplo. Bueno, en nuestro caso vou utilizar pintura acrílica de diferentes cores. Esta ven un pouco sólida, así que o que vou facer é que estea líquida, que isto é moi importante, que estea líquida. Tamén necesitaremos, como non, papel. Un papel. Eu vou utilizar un papel de acuarela, un papel grosso, porque vou utilizar varios tipos de pintura. Eu recomendo que tamén utilicéis unha cartulina ou un papel grosso, ou incluso cartón, de acordo? Para que absorba ben a auga. E logo, unha destas, unha caniña para soprar. Podemos facela tamén valerando un bolígrafo ou cualquier cousa que se nos ocorra. O importante é que sexamos quen de canalizar o aire que sai da nosa boca. Incluso podemos chegar a facelo se non temos nada, pois simplemente soprando. Imos ver como funciona entón o seguinte exercicio. Moi ben, pois agora procedemos da seguinte maneira. Collemos un pouco da pintura líquida que eu teño colocada nestes goteiros, vale? E botamos unhas pingas, así. Entón, collemos a cana e simplemente hai que soprar. Vamos a practicar a respiración que practicamos antes, a conta de 4 en inspiración e de 6 en expiración. O que pasa que desta volta, en vez de facelo polo nariz, imos facelo pola boca. Así que contamos ata 4 inspirando, 1, 2, 3, 4, e soltamos pola caniña o aire contando ata 6. Vedes? Outra vez, inspiramos 1, 2, 3, 4 e soltamos ata 6 expirando pola caniña. Non o fagades moi seguido, porque senón podemos marearnos. Entón, outra vez, esperamos un pouquiño, contamos ata 4 en inspiración e ata 6 en expiración. E así o repetimos varias veces. Podemos botar máis pingas de cores diferentes ou da mesma cor. Imos ver que tal queda o proceso. Neste punto, deixamos secar un intres e logo volvemos a probar con outras cores ou a mesma cor. Mentres tanto, imos escoitar unha historia. A historia do príncipe que atopou o segredo da felicidade. Esta é a historia do príncipe que buscaba o segredo da felicidade. Resulta que hai moitos anos un príncipe o tiña todo. Tiña os seus castelos, os seus serventes, os seus actores que o facían rir, que lle tocaban música. Tiña todo o que quería desexar. Pero non era feliz. Sí, momentaneamente, pero non era feliz. Entón un día escoitou unha historia que existía un monxe nun pequeno mosteiro nunha gran montaña, nas montañas do Himalaya, que posuía o segredo da felicidade. O primeiro que fixo foi chamar os seus heraldos e dicirlles que insistirlles en que lle trouxeran ali a este monxe. Por suposto, o monxe non se quiso mover do seu mosteiro, non quiso moverse das montañas, e o único que ofreceu a cambio é que o príncipe se presentase ali, se tanto insistía en querer saber o segredo da felicidade, que se presentase ali. Ben, pois ali foi co seu séquito, plantouse diante do pequeno mosteiro, que estaba emplazado nunha alta montaña, cerca do Himalaya, e ali, pois, o primeiro que fixo, apareceu un monxe. O monxe non falou, simplemente dedicoulle un sorriso, tranquilo, calmo. Entón, o príncipe preguntoulle: monxe, cal é o segredo da felicidade? O monxe, por toda a resposta, colleu unha vasoira que había a porta do mosteiro e lle dixo: barre. O mosteiro estaba cheo de follas da caída das árbores.
E, claro, pois había unha pequena brisa que movía constantemente esas follas. Pero non había moitas de todo. Entón o príncipe dixo, bueno, é unha tarefa sinxela. Acenoulle a un dos seus sirvintes para que barrese, pero o monxe negou e lle dixo, barre. E sinaloulle el. Bueno, dixo, bueno, por unha vez tampouco será tanto traballo, dixo o príncipe. Colleu a vasoira e empezou a barrer. Que pasaba? Pois como xa dixen, ali nas montañas, entrábamos do pequeno mosteiro, sopraba algo de vento. Entón a tarefa de barrer as follas non era tan fácil. Por que? Pois porque cada vez que barría un montonciño, bum, sopraba o vento e as follas volvían a moverse. Non só iso, senón que en cada movimento da vasoira, a propia vasoira facía mover as follas. E veña que, pero o príncipe era tenaz. Entón, dixo, isto non pode pasar. Entón colleu e barreu, todo o día barrendo. E cando xa caía a noitiña, estaba exausto de perseguir as follas, non dera barrido a entrar ao mosteiro. Da porta ao mosteiro apareceu o monxe e troulle unha cunca de arroz. Como forma de repoñer as forzas ante o esforzo. O príncipe rexeitona, el non podía comer un simple arroz. Entón volveuse ao seu campamento moi ofuscado. O día seguinte volveu ao monxe para preguntarlle cal era o segredo da felicidade. E o monxe dixolle, barre. Esta vez, dixo o príncipe, vou non facer ben. E a toda presa, canto máis rápido vaya, mellor, antes acabou. E veña barrer, pero as follas todo o tempo movíanse. Se non era o vento da montaña, era o propio vento que facía o príncipe coa vasoira. E así acabou o día coa outra cunca de arroz que lle ofreceu o monxe. O día seguinte igual, e o día seguinte. O príncipe cada vez se desesperaba porque non veía o momento de que estivese completamente limpo a entrada do mosteiro para preguntarlle, para que o monxe lle respostera a súa pregunta. Cal era o segredo da felicidade? Estivo así 30 días, ata que xa no último decidiu que non barría máis. Que xa era unha cousa que estaba aburrido de barrer ali, que non pagaba a pena ese esforzo, que seguramente o monxe o estaba enganando ou ríndose del. Pero o último día chegou, cando xa se estaba marchando, e sen que lle fixese ningunha pregunta ao monxe, o monxe deulle un esco á vasoira e dixolle, barre. O príncipe non sei moi ben aínda por qué. Dixo, bueno, veña, se este é o último, total, levo 30 días facendo, xa o sei facer bastante ben. E dixo, demostrareite que isto é imposible de barrer. Colleu a vasoira e empezou a barrer. Pero ese día, en vez de obsesionarse polo final do día, por ter rematado toda a tarefa que lle encomendaran de barrer, simplemente dedicouse a iso, a barrer. E fixouse en que no sutil movimento que facían as follas cada vez que levantaba a vasoira. O pequeno danza que facían. Incluso, cando sopraba o vento, que xa non lle parecía tan malo, decatouse de como se movían as follas facendo a veces círculos, outras veces outras volteretas. E así, cando se quiso decatar do último día e xa se marchaba para a súa casa, apareceu o monxe coa cunca de arroz. Pero xa é tan tarde? Preguntou o príncipe. O monxe, por toda a resposta, ergueu a man e sinalou o sol, que xa se estaba ocultando por detrás das montañas. Algo pasara, pero o príncipe non sabía moi ben por qué. Entón, o día seguinte volveu ao mosteiro. Esta vez, antes de dicirlle nada ao monxe, colleu el a vasoira e púxose a barrer. E desta volta fixouse na luz. En como a luz cambiaba da mañá, cambiaba a noite, como a luz cambiaba cada vez que el se movía entre as follas, como a luz incidía nas montañas, como a luz incidía nas follas ou no pó que levantaba coa vasoira. O seguinte día volveu, e desta volta colleu a vasoira e dedicouse a escoitar o son do vento, o son das montañas, o son de todo o que lle rodeaba, o son da vasoira, o son das follas a danzar polo aire, e así outra vez
Antes de que se dese conta, xa era de noite e xa aparecera o monxe coa cunca arroz, que desta volta comeu con moitas gañas. O seguinte día, simplemente, mentres barría, notou o recendo da neve que rodeaba o mosteiro. Noteu o recendo das follas, noteu o recendo do aire limpo das montañas. E tamén, case sen darse conta, noteu o recendo do arroz, porque xa se fixera de noite e xa viña o monxe co seu cunca arroz. Outra volta volveu a comelo, e desta volta ese arroz o comeu tan de amodo, tan despacio, saboreando tanto, que lle pareceu que nunca comera un arroz tan maravilloso na súa vida. Entón, esa noite, o príncipe tivo unha revelación. E o día seguinte volveu cara ao monxe. Entón o monxe, cun sorriso na boca, dixolle: tes algunha pregunta que facerme? O príncipe pensou para os seus adentros e contestoulle: como podo agradecerche que me ensinaras a barrer? Entón o monxe respostoulle: agradécemo ensinando a outros como a ti a barrer. E este, amigos, é a historia de como un príncipe, a través dunha vasoira, atopou o segredo da felicidade, que está en simplemente facer o que estás a facer. E agora imos ver que tal nos quedou o exercicio que estábamos a facer. Ben, amigas e amigos, pois como vedes, despois de practicar un pouco con unha respiración a cámara lenta, mirade que resultado tan abraiante. O estupendo deste exercicio é que non só aprendemos a controlar a nosa respiración, senón que logo o propio resultado serve incluso para enmarcar. Para a seguinte práctica, o que vou precisar é que estexades ou de pé, ou sentadas, ou incluso deitadas. Pero eu recomendo que o fagades de pé, porque imos facer a historia da montaña. Unha historia que nos vai facer sentir mellor e, sobre todo, con máis afouteza e fortaleza. Unha historia que ven moi ben para estes tempos. Así que, o primeiro de todo é poñerse en pé, poñer as pernas máis ou menos a altura dos ombros, as costas as temos que ter rectas. E os ombreiros non poñeros nin moi para arriba nin moi para baixo, senón deixalos normais. Erguer un pouco o pescozo e deixar colgando as mans, pendurando aos lados do corpo. Entón, tedes que pechar os ollos. Si, xa sei que non me ides poder ver, pero agora é o momento de prestarlle atención aos nosos ouvidos. Pois ben, pechar os ollos. Imos comezar respirando. Así que, cando eu conte, ata 4, ides inspirar. Cando conte ata 6, ides soltar o aire. Lembrade que o facemos sempre polo nariz e intentamos respirar coa barriga. Comezamos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Seguimos
seguimos respirando e intentamos soamente prestarlle atención á miña voz e á vosa respiración. A notar como o aire entra polo nariz, vai baixando pola gorxa e chega aos pulmóns, deixando ali ese ben prezado oxígeno que nos vai dar tanta forza, tanta enerxía. Lembrade, contamos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tedes que facer a conta en silencio, na vosa cabeza. Se queredes, podedes axudarvos cos dedos, pero o mellor é que non fagades nada, que vos quededes quietos, que vos quededes quietas. Ben, agora quero que notedes como os vosos pés están chantados no chan con moita forza. Quero que sintades como unha forza especial, unha forza máis grande, unha forza que os une tanto a terra que dá a sensación de que, inda que soplar o vento, non vos podería mover. Quero que imaginedes agora que sodes unha montaña. Cada un que escolle a montaña que quera ser. Hai montañas moi altas, outras son máis ben pequenas, outras son afiadas, e outras son redondiñas e con moita vegetación. Cada un de vos ten que ser a súa propia montaña. Como é a vosa montaña? Ten neve arriba? Hai moito frío no cumio? E abaixo? Hai árbores? Hai un río, quizáis? Hai animais na vosa montaña? É unha montaña que está soa ou ten outras montañas ao redor? É unha montaña moi grande. Lembrade, seguimos respirando. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Resulta que agora que somos unha montaña ben fachendosa, unha montaña que ten moita natureza ao seu redor, resulta que un día chega un terremoto e empeza a mover a terra. Un terremoto sempre é unha cousa que dá moito medo, unha cousa perigosa. Pero nós somos unha montaña e temos ben chantados os pés no chan. Entón, ainda que temos chan, nós seguimos en pé. Porque ainda que sexamos unha montaña grande ou unha pequena, o que si é seguro é que somos unha montaña moi forte. E por moito que o terremoto quera movernos do noso lugar, nós permanecemos aí. Resulta que un día chega unha borrasca. Unha borrasca tan forte, un furacán, que todo leva a seu paso. Un furacán é unha cousa moi mala, pero nós somos unha montaña moi forte. E como estamos ben chantados no chan, e como temos moita enerxía no noso corpo de montaña, non pasa nada. E por moito que zoe, que zoe, que zoe o vento, nós non nos movemos. Nin un chisquiño. Resistimos. Resistimos o furacán. Que veña de nivel 1, que veña de nivel 1, que ven de nivel 2, que ven de nivel 2. Xa vai todo voando polos aires, pero nós, non. Porque somos fortes como unha montaña. E resistimos como unha montaña. Resulta que un día empeza a nevar. Inda que a nosa montaña nunca neve, pois hoxe sí. E neva. E non só a neve, senón que caen tantas temperaturas que empeza a xear. E vai moito frío, e parece que todo se conxela, que todo acaba fatal por culpa do frío. Pero non somos unha montaña moi forte. E resistimos todo, incluso o frío, porque dentro de nós aínda temos calor. Seguimos con esa respiración, a respiración da montaña, cos ollos pechados, sen moita forza. Contamos 1, 2,
3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Pero sabedes que a montaña non só lle pasan cousas malas, tamén lle pasan cousas boas, como a chegada da primavera. E na chegada da primavera, moitas especies vegetais e moitos animais queren vir conda nós, porque somos unha montaña forte. E todo o mundo quere estar con nós. Os animais e as plantas queren a nosa axuda, a nosa protección. E nós nos sentimos máis queridos. E eles tamén. Porque ao mesmo tempo que nos protexemos a eles nos protexen e nos divirten a nós. Porque somos unha montaña forte. Porque a forza sai do noso interior de montaña. A forza sai dese aire que chega cheo de oxígeno aos nosos pulmóns e logo volve a sair. Toda esa enerxía de montaña nos fai facer máis fortes. E podemos ver ao noso redor outras montañas, que como a nós, tamén son máis fortes. Pode que sexan montañas da nosa familia, ou poden ser amigas montañas. Unhas son máis grandes, outras máis pequenas, outras afiadas, outras que solamente son de rocha. Pero somos montañas fortes. E se nos xuntamos, ainda somos máis fortes. Entón sí que xa, ainda que veña un furacán, ainda que veña un terremoto, seguiremos estando aí, porque somos fortes. Respiramos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora sí, moi pouquiño a pouco, ides mover os dedos das mans. E agora podedes incluso balancearvos un pouquiño sobre as cadeiras. E xa para rematar, moi pouco a pouco, abrid os ollos. Lentamente, lentamente. Moi ben, que tal? Gustou vos o conto? Estades máis tranquilas, máis relaxados? Vos sentides con máis forza? Ben, pois aquí remata este obradoiro sobre mindfulness e creatividade. Eu vos recomendo que sigades facendo algún exercicio de respiración, sobre todo de vez en cando estedes un pouco intranquilos, un pouco nerviosos antes de ir para a cama, ou en algún momento así que teñades que fagades unhas cantas respiracións profundas e xa veredes como todos esos oxígenos extra que estamos metendo dentro do noso corpo nos axuda a que o noso cerebro este máis descansado e o noso corpo este máis descansado. Ben, para rematar, aparte de agradecervos a vosa presencia, telemáticamente, virtualmente, que espero que dentro de pouco xa podamos facer estes obradoiros, pero presencialmente, que como mellor se disfrutan, pois recomendarvos un par de libros, para aquelas persoas que lles interese afondar un pouquiño máis neste tema do mindfulness. En concreto, pois, por exemplo, teño dous, un que é un pouco máis complexo e outro máis simple. Está este, que é Tranquilos e atentos como unha rana, e este que é Mindfulness para niños. Ben, este é un pouco máis complexo, entón polo que eu creo que este é o mellor, sobre todo se queremos afondar neste tema como nenos. Ademais, este trae un CD que trae unha especie de meditacións guiadas, moi prácticas para facer cos nenos. Así que se queremos iniciarlos, pois, eu vos recomendo que vos quededes con isto. Foi un placer, xa digo, estar hoxe aquí convosco contándovos un pouco, transmitindovos un pouco da miña experiencia como contador de historias, como narrador, e como persoa que, digamos, aprendeu a respirar, lle ensinaron a respirar, cando tiña 6 anos, lle ensinaron a respirar, como digo eu, ben, e todo iso, pois, bueno, levou a práctica nos seus debuxos, nas súas historias, e no día a día, sempre que se pode. Así que moitas grazas de novo, e ata outra, amigas.